Hola amigos e amigas, aquí temos o cartel. O primeiro, o do 20 de xuño, cos amigos da Comisión de Festas da Virxe do Carmen 2015, así como o Clube de Remo, tamén deces antes, están traballando para que quede todo o mundo a gusto. Os que lle guste a música popular, o que lle guste a música folclórica, e de madrugada, de 12 a 5, apunta Playa Beach de Cesantes con disc jockeys, con toda a música discoteca e electrónica. Pero vamos a recordar que ás 12 da mañán do sábado 20 de xuño teñen concentración de coches. Habrá coches os máis modernos, os tuning. Tamén habrá clásicos. Xa pola tarde ás 19 horas, concerto folclórico con dous grupos, os Asubíos de Cedeira e Terra Meiga do Viso. Para as 8 da tarde, gran sardiñada para todos os presentes. E ás 10, baile popular co grupo Sensación. Para rematar, queimada e unha gran fogueira.